vosa presencia. Bueno, antes de nada, sí, primeiro agradecer. Nos estamos aquí, primeiro porque venimos a rodar aquí, por lo tanto, creo que o primeiro é agradecer a Deputación de Ourense pois o apoio e a axuda que nos prestou, e ademais de axudas a persoal a película, que de logo tamén, estamos aquí, senón a vontade que teñen dentro da Deputación por traer producións aquí a Ourense, por tanto a Galicia, como dinamizador e como motor, casi que se están a converter do audiovisual tanto galego, que queda demostrado, como de outras producións que tamén acabarán vindo moitas máis de fora para aquí. E iso é moi de agradecer, é o primeiro que muchas gracias a